Un total de 49 empresas do Barbanza recibiron o distintivo do Sistema Integral de Calidade Turística en Destino que concede o Ministerio de Industria e Turismo. A entrega deste recoñecemento tivo lugar nunha gala organizada pola Mancomunidade Barbanza Arousa, entidade encargada de impulsar a obtención deste selo de calidade entre os axentes turísticos da Bisbarra. Entre os galardoados, 33 empresas renovaban o distintivo, mentres que 16 o obtiñan por primeira vez, en recoñecemento á súa aposta por ofrecer a máxima calidade aos visitantes. Gustaríame tamén, como presidente da Mancomunidade, felicitar a todas as entidades e, sobre todo, as empresas que hoxe reciben este distintivo de calidade SIDTED por eses servizos turísticos. 19 deles estrean este diploma e 33 renovan ese certificado. E hoxe, nesta gala, estamos celebrando o esforzo, a dedicación e o traballo que fan as persoas, que facedes os propios empresarios da Barbanza Arousa, que se consolide como un destino e unha referencia de innovación e de sostibilidade. Ademais, as autoridades locais e comarcais asistiron á gala representantes de outras administracións. O delegado do Goberno en Galicia, o director xeral de Turismo da Xunta e o vicepresidente da Deputación da Coruña quixeron apoiar coa súa presenza o esforzo das pequenas empresas do Barbanza por un turismo moderno, accesible e respetuoso co medio ambiente. O Goberno, con estrategias coordinadas, coa colaboración das empresas e dos concellos e con inversións e resultados palpables como esas 49 empresas distinguidas co diploma SISTEC, transforma o Barbanza nun paraíso sostible, rendible e que asegura o porvir da súa poboación. Vides vos incorporar a eses 18 destinos SICTED que xa temos na comunidade galega, no que están representados 300 institucións e máis de 1.000 empresarios. Formades parte xa desa familia da calidade, de un destino que este ano vai recibir máis de 7 millóns de visitantes e superar a cifra de 500.000 peregrinos. Sustentabilidade, con letras mayúsculas, pero realmente poñendo un punto no que hai que facer para respetar o planeta, alongar a temporada, que me parece fundamental. Creo que temos todos os ingredientes para ter unha temporada longa e aproveitar mellor este negocio, esta actividade. E logo falaba tamén, falaba de excepcionalización e falaba tamén da rendabilidade. A gala, conducida polo rianxeiro Duarte Galván, rematou cunha degustación enogastronómica con viños da bodega Entre os Ríos e a cociña de Miguel Mosteiro.